presidente da Xunta, autoridades, queridos amigos e amigas. Se vos cadra de pasear por Portobello Road, non tardaredes en atopar unha tenda onde mercar lacún. Se cadra, batedes cos restaurantes de Antonio de Vilalba, onde podedes tomar un bo cocido, ou se areiros do Deportivo animando o seu equipo. A pouco que afinedelo o oído, escoitaredes conversas en galego pola rúa, ou os vellos diante da porta do centro de maiores falando con xeada e con xeseo. Ali está o Instituto Español Vicente Cañada Blanca, que naceu precisamente para atender as necesidades educativas desta Little Galicia, as necesidades dos descendentes daqueles galegos que a finais dos 60 e dos 70 emigraron en masa a Londres. Ali, durante os últimos 30 anos, levan dando en clase en galego fabulosos profesores, e agora teño a honra de dar a seu. Pois estou moi contenta. Estou contenta pola visibilidade que este premio lle dá a miña escola e particularmente a área de galego, que sen dúbida contribuirá a fortalecer o seu futuro. Estou tamén moi orgullosa, por ver equiparado un proxecto humilde, nacido nunha escola, xestionado por unha única persoa, sen dotación económica, o nivel da brillantísima Pilar Ponte, un modelo, unha referencia para tantos mestres como a min, ou do mítico Cucas, ou do admirado Amancio Prada, ou da potente e ambiciosa Fundación Barrié, que tamén ten colaborado con o noso proxecto, ou dos outros ilustres premiados a quen aproveito para felicitar polo seu premio e tamén polo seu innegable talento. Este Premio da Cultura recoñece en galego en Londres o traballo que se leva realizado estes últimos 10 anos, a creatividade, a originalidade e a proxección das súas actividades escolares. Quero lles agradecer aos meus alumnos que sempre secundasen con paixón e con entusiasmo todas as propostas que lle facía, por moito las que fosen. Hai que ter valor para facelo. Pero isto, galego en Londres non é unha sucesión de actividades, galego en Londres é un espírito. É o espírito de tender pontes entre a escola e o mundo, de percorrer un camiño no que a chave para o acceso ao coñecemento ou para ter vivencias imborrables ou para abrirse a novos mundos e as novas xentes é a lingua galega. Estes premios recoñecen tamén o enorme impacto social de galego en Londres, súa capacidade para proxectar a nosa lingua e cultura fora. Pero é algo máis que as súas redes sociais. Galego en Londres é o orgullo polo enorme talento, pola enorme capacidade, pola enorme resiliencia da nosa xente na diáspora. Londres está cheo de galegos de inmenso talento. Galicia alimentaos, Galicia educaos e despois non absorbe, non recupera o seu potencial intelectual. Compre que todo este talento retorne, compre que todo este talento se vexa e se recoñeza. Quero aproveitar para agradecerlle á Comunidade Galega de Londres a súa complicidade co proxecto que durante estes anos entrasen nas nosas aulas conversar cos rapaces, que participasen altruistamente nos nosos proxectos. Quero lle recoñecer tamén e sobre todo que se asocien, que se queiran, que se coiden, que tezan redes de apoio, que creen unha xenda cultural galega na cidade, que conversen e dialoguen con outras xentes, con outras culturas, en pé de igualdade, proxectando a nosa identidade e a nosa visión do mundo. Hoxe estou moi contenta, tamén feliz, porque estes premios son un recoñecemento a moita dedicación e a moito esforzo que levo posto estes últimos 5 anos. Pero coido que son tamén un recoñecemento o traballo feito nos 5 anos anteriores polo meu predecesor, o profesor Xaime Varela. El foi quen creou a marca Galego en Londres. El foi quen tivo esta maravillosa intuición de que para manter as aulas vivas cumpría facer do ensino do galego un proxecto emocionante. Parabéns, Xaime. Finalmente, quero dedicar o premio. Quero yo dedicar a tanta xente que me é imposible nomearlos a todos, algunos representarnos cantos nomes. Eles son as verdadeiras luciñas que pechan esta nosa santa compaña.
Eles son un modelo para min e creo que deberán ser para moitos galegos de Galicia. As Ketis e os Antonios, as Isabéis, as Mercedes, as Anas, as Maruxas, as Manuelas, os Dañéis, as Maricarmes, as Abigais que habitan Londres. Porque eles crían os seus fillos en galego. Eles querenlles os seus fillos en galego. Eles abrenlles cada día as portas ao mundo sen esquecer quen son.